Ben. Bo día de novo. Falamos, en efecto, dun proxecto de lei eminentemente técnico, polo que, en principio, agardaríamos non ter moitas controversias de tipo político, ideolóxico. Non en tanto, como xa expuxéramos no debate de totalidade onde nós non presentamos e onde nos abstivemos, nese pleno celebrado o 26 de xaneiro de 2016 discutimos unha serie de aspectos que facían que nos inclináramos pola abstención. E varios deses aspectos que falaban de insistir na legalidade xurídica, de insistir na ausencia e supresión de calquer tipo de arbitrariedade na provisión e nas garantías de defensa dos traballadores e traballadoras do sector público, da administración pública. Tamén había eivas profundas no propio concepto de autoprovisión que nos entendíamos lesionado, porque no propio texto facíase constar o carácter de insuficiencia, carencia e inadecuación dos servizos que debía prestar a asesoría xurídica, o que implicaba, polo tanto, o recurso a unha asesoría externa e, polo tanto, a privatización. E lembramos que daquela decíamos que o recurso só debería ser en casos excepcionais e debidamente justificados. Nos entendemos que aínda este aspecto non foi o suficientemente clarificado no ditame que hoxe se presenta, no ditame da ponencia. Ademais, decíamos daquela que contar cunha asesoría externa en determinados contextos estaba supoñendo vulnerar os principios de mérito, capacidade, igualdade e publicidade, e era unha especie de porta traseira para dar o salto o emprego público, evitando precisamente as convocatorias públicas. De aí que nos insistíramos na necesidade de ese carácter que é fundamentalmente democrático. Igualmente, nese debate falábamos do silencio de tipo administrativo negativo que ven consignado no artigo 22, onde nos solicitábamos ou solicitamos a través da enmenda número 4 e que mantemos que toda resolución ten que ser toda demanda ten que ser resolta de forma expresa. Non se pode un amparar no silencio de tipo negativo, porque nos consideramos que o silencio de tipo negativo é claramente unha vulneración dos dereitos dos traballadores e traballadoras, e polo tanto a existencia do silencio de tipo negativo inviabiliza outros preceptos que pretende introducir o propio proxecto de lei. É unha contradictio manter o silencio de tipo negativo cando se pretende defender os dereitos dos traballadores e traballadoras no seu recurso á asesoría xurídica. Nos presentamos 8 enmendas que insistían, polo tanto, en todos estes aspectos, e non estábamos errados cando facíamos esa crítica no debate do pleno, cando o Partido Popular, certo é, aceptaron 4 das nosas enmendas: a enmenda número 1 ao artigo 5, a número 3 ao artigo 13, e a número 6 ao 40 ou a 7 na disposición adicional primeira, que falaban elas precisamente do que se nos criticara daquela no debate plenario, onde o representante nos criticaran, que é a necesidade da autoprovisión dentro do sector público, de marcar que se faga eminentemente a través tamén das universidades públicas, en tanto que órganos públicos, si se ten que contar con medios externos; no artigo 13, onde se falaba de execución de sentenzas, onde expresamos que durante a fase de sentenza a asesoría xurídica xeral promoverá
cantas iniciativas favorezan a defensa e a protección dos intereses públicos. Ou, por exemplo, na enmenda número 6 ao artigo 40, onde solicitábamos da Xunta de Galicia que fomente, leve a cabo as accións pertinentes de xeito específico para a formación continua do persoal letrado mediante a organización de actividades de formación, perfeccionamento e polo traballo de investigación. Ou, finalmente, na cuarta enmenda directamente aceptada, número 7, a disposición adicional primeira, onde se facía constancia en contra do bilingüismo armónico, que era o que se fixaba, ese bilingüismo cordial, onde se fixaba no debate do plenario, no texto inicial, nos insistíamos na necesidade de que se teñan en conta, lóxicamente, as obrigas estatutarias que veñen dadas no artigo 5 e no artigo 464 da Lei de Normalización Lingüística, que determina que todas as actuacións teñen que realizarse en galego. Finalmente, durante o traballo de ponencia, hai que destacar tamén, pola nosa banda, que si se aceptaron outras dúas enmendas, se ven, lóxicamente, como en toda a proposta de transacción, minguada no alcance, o millor, do que nos requeríamos, na enmenda número 5, artigo 34, para que se garanta o cumprimento do establecido no artigo 5 en relación a todo o principio de autoprovisión. E, finalmente, a nosa enmenda número 8, na disposición adicional novena, onde, para poder garantir o que a lei prescribe, é necesario establecer todas as modificacións orzamentarias, transferencias e habilitacións de crédito suficientes para que se poda cumprir. Por lo tanto, desde ese punto de vista, nos estamos contentos co traballo realizado. Agora ben, o igual que dixemos no debate de totalidade, no debate de ponencia, nos entendemos fundamental, por unha banda, evitar calquera tipo de discrecionalidade, e dai o mantemento da nosa enmenda número 2, o artigo 10, e, sobre todo, o silencio administrativo de tipo negativo. Nos entendemos que iso non pode figurar nun proxecto de lei como este. Cando se pretende garantir dereitos, non pode ser que a administración contemple xa non responder precisamente o que reclaman traballadores e traballadoras. Non responder para nós, non existir unha resolución expresa, impide o exercicio dos dereitos que teñen os traballadores e traballadoras. E, polo tanto, este aspecto para nós tan importante, tan fundamental, provoca que sigamos mantendo a nosa abstención o proxecto de lei que se presenta, porque entendemos que mantelo representa en sí mesmo a imposibilidade de que se poda cumprir algúns dos artigos ou os artigos que a propia proxecto de lei contempla. Por a nosa banda, non insistiremos xa en argumentos dados na ponencia e no debate de totalidade. Entendemos que é un proxecto de lei técnico, pero que inevitablemente sempre existe esa tendencia, lóxicamente, a non afortalar como se debe afortalar todo o que é o público. E, polo tanto, por a nosa banda, entendendo que o dereito de cidadanía, os dereitos de cidadanía, os dereitos traballadores e traballadoras do sector público non poden verse sometidos nin á discrecionalidade, nin a ese silencio negativo que faría que se invalidasen absolutamente toda a súa defensa. Por lo tanto, repetimos, e aquí finalizamos, mantemos a nosa abstención ao proxecto de lei.